Josefa, titular dunha explotación de vacún de carne, é beneficiaria do programa Fórmate en Verde, unha das 10 liñas de creación de emprego que puxo en marcha a Deputación de Lugo desde 2007. Xa participou na primeira fase nun curso sobre gandeiría ecolóxica. Eu é o primeiro curso que fixen, entonces tampouco tiña idea así de moitas cousas, de ecológico, entonces pois esta xente explícache, encamíñate, axúdache. Esta axuda serviralle para transformar a súa explotación convencional, que na actualidade ten 30 vacas nunha explotación ecolóxica. É o futuro. É o futuro, o que vexo hoxe en día é estar en ecológico para poder comercializar e sacarnos a carne pois a mellor precio e polo tema tamén das subvencións que dan moitos mellores axudas. Dar este paso implicaría crear postos de traballo. Tería que incorporar xente na explotación e axudarme, porque eu sola tampouco vou dar feito. Entonces, puestos de traballo, sí que se crearían. Recibe a visita dun dos seus formadores da empresa Agronovo, especializada en gandería ecolóxica, que xunto ca agricultura e o sector forestal centran este programa de formación gratuita. O objetivo, aparte de fomentar a economía rural, pois é tamén dar formación para paso previo para intentar crear empresas ou potenciar as que xa están creadas, ou explotacións que xa están creadas. Este é o caso de Josefa, que esta semana comezaba a segunda fase formativa con seminarios centrados na alimentación e nos controis sanitarios. Pero con ela tamén hai participantes que parten de cero. Incluso hai xente que non tiña explotación e, máis que nada, pois ver tamén a posibilidade de a hora de empezar con algo, xa que algúns están no paro, e intentar sacar algo de rendemento, ao mellor unha explotación familiar ou terras que están abandonadas dentro da familia, montar algo. O Pleno Provincial aprobou esta semana os orzamentos para 2014 completo de 90 millóns de euros, dos que 12,8 son para emprego, con 6 programas entre os que está Fórmate en Verde. Con este orzamento atendemos os problemas reais dos veciños de Lugo, situando o emprego como prioridade absoluta. 1.400 persoas beneficianse de Fórmate en Verde. Nosotros pertenecemos ambas a